Cando intentamos ver o compromiso ético que ofertaba o amigo Feijóo, dicindo que iba a regenerar democráticamente o país porque o goberno bipartito anterior estaba inzado de irregularidades, nós podemos mencionar o caso Gürtel, podemos mencionar a Operación Orquestra e podemos mencionar a Diputación de Ourense inteira. A Diputación de Ourense inteira. Paramos a pensar no seguinte dato que quero dar. A empresa máis importante de Ourense, é a Diputación de Ourense do señor Baltar. E cando lle preguntas, oiga, mire, como é que está contratando ese presidente de Diputación que é do Partido Popular a sospeitosamente persoas vinculadas ao partido? E ele responde que non ten nada que ver coa Diputación de Ourense. Isto é, o presidente da Xunta de Galicia, presidente do Partido Popular de Galiza, non ten nada que ver co presidente do Partido Popular en Ourense. Logo din que os bipartitos son malos. Pois se iso non é un bipartito, que veña Dios e o diga. Son moitas as mentiras que dixeron cando estaban na oposición, pero siguen mentindo agora que están no goberno. Siguen dicíndonos, bueno, aparte das acusacións con carácter retroactivo, que non quero hoxe mencionar, falanos da austeridade. A vos parecevos que este goberno é un goberno austero, realmente? Parecevos que un goberno que se gasta casi 1 kilo de euros, casi 1 millón de euros en publicidade sobre o seu sistema sanitario, é un goberno que fai un gasto racional dos cartos de todas e todos nós? Parecevos que podemos decir que é un goberno austero aquel que se gasta casi 200.000 euros en construir unha goleta que todavía non sabemos para que é? Parecevos que é austero un goberno que se gasta 400.000 euros en facer unha enquisa aos pais para quitar o galego das escolas? Parecevos que é austero aquel goberno que di hai que reducir as aportacións aos servicios sociais, hai que reducir os servicios sociais porque son unha carga económica para a Xunta? Parecemos que é austeridade? Non, eso é publicidade, é aparentar que eres capaz de aforrar cando desperdicias os cartos de todos e de todas nós. Mirad, na política non todos somos iguais e non todos estamos dispostos a todo. Hai unha diferencia. Os que fan política son xente como David, como os compañeros e compañeras que están aquí, que están dispostos a arriscar a súa situación persoal, as súas vinculacións familiares, a súa vida académica, por intentar transformar unha realidade. Os que teñen a man permanentemente no peto non os ides a topar no Bloque Nacionalista Galego, ides a topalos en partidos que teñen mandar a obediencia a Madrid. No BNG hai homes e mulleres comprometidos co país, e un elemento moi diferente. Por que razón comprometidos co país? Non somos nacionalistas, claro que sí, e creemos que Galicia é unha nación indubidable, pero tamén sabemos que o que é importante son as persoas e que nós queremos facer política para as persoas. E as políticas para as persoas non se fan prometendo grandes polígonos industriais inacabados que non se fan nunca e que moitas veces quedan cheos de silveiras. Non, a política para as persoas fanse primeiro poñendo a orella, escoitando as súas necesidades. Cales son as dúas cousas que máis preocupan a cidadanía? Por en xeral son ter un traballo e ter unha vivenda. Son as dúas cousas que máis lle preocupan. O primeiro porque é co que van ganar o seu sustento, co que poden intentar artellar un proxecto de vida, co que poden intentar planificar a súa vida, co que se poden realizar con persoas. E en segundo lugar, pois unha vivenda, porque para a maioría parte dos galegos e galegas esa casa vai ser o seu maior investimento, vai ser no que máis cartos van gastar. Nós creemos en que hai que facer unha política para a xente, na que se cree emprego de calidade, para que a xente poda dibuixar o seu futuro. E creemos que hai que facer unha política de vivenda que non se basee na especulación, que non se basee en facer un favor a grandes promotores ocultando ese proxecto con outra denominación. A política de vivenda hai que facer dándolle a quen ten menos do que necesita e a quen máis necesita hai que darlle o que ten. Simplemente hai que facer unha formulación política que implique que quen menos cargos teña poda verse máis beneficiado polos recursos do Estado, polos recursos da Xunta de Galiza, polos recursos do Concello, e que máis teña que esforzarse ao mesmo tempo a hora de dar aos demais.
A proposta que representa David e os compañeiros e compañeras do BNG de Cabana Bergantiños é unha proposta comprometida con todos e cada un de vós. E tende por seguro que a proposta que representan significa un concello comprometido coa creación de emprego, coa dinamización económica do lugar. Só dese modo se poderán saldar moitísimas das necesidades que se viven aquí. Non hai mellor política social que a creación de emprego, porque cando unha persoa traballa pode gastar cartos, e se os pode gastar aquí estará xerando ao mesmo tempo máis riqueza. Temos que estudar e planificar como desenvolver económicamente o Concello de Cabana de Bergantiños. Só dese modo, pensando con atención, detimento e colaboración e escoita activa dos problemas da cidadanía é como se poden resolver os problemas. E logo, estamos nunha situación moi difícil de crise económica na que os problemas se agudizan. E este presidente que temos está pretendendo achicar os servicios sociais, as prestacións aos maiores, centros de día, centros de maiores, residencias, centros de educación infantil, garderías. Pois ben, frente a esa actitude tan rastrera de unha situación de crise, achicar os servicios sociais para que logo xan servicios privados os que teñan que satisfacer as necesidades. Os concellos que xan gobernados polo BNG, e así será no caso de Cabana, están firmemente comprometidos a que por cada necesidade social que haxa por cada habitante de Cabana Bergantiños haberá unha resposta clara, firme, decidida, dando atención, cumprir atención a esa necesidade. Voume ir despedindo xa, porque agora si vai vir o artista de verdade que tedes que escoitar, e quería ir despedindo facendo unha observación. Cando oídes a un político de corte clásico dicindo a xente moza é o futuro, non? No caso de Cabana non é simplemente o futuro. A xente moza, non só por David que entra esta candidatura, sino que lle acompaña, son o vivo presente, son a resposta da xente implicada neste concello. Non son só o futuro, son a actualidade, a viva actualidade que transformará este concello. Pídovos que faledes despois deste acto con todos e cada un deles, que vos digan cales son as propostas que ten o BNG de Cabana Bergantiños aos problemas e as necesidades que ten a cidadanía. E unha vez que coñezades tanto a eles como as súas propostas, as propostas do BNG de aquí, que actuedes como embaixadores da palabra do BNG, porque temos o firme convencemento de que simplemente ca transmisión boca a boca de cada unha das propostas que ten o BNG de Cabana Bergantiños, a nosa representación aquí e a nosa capacidade de decidir a acción política de Cabana será dunha medida inconmensurable. Mais nada, deixo vos con David.